o primeiro que queremos decir desde o BNG é que isto é unha gran noticia, porque os galegos e galegas van poder decidir xa o próximo 18 de febreiro que optan por abrir un tempo novo neste país, por poñer en marcha un cambio para construir a mellor Galiza e temos a oportunidade de facer historia para que por primeira vez haxa unha presidenta neste país. O segundo que quero decir é que no BNG estamos preparados e preparadas, que eu como candidata estou preparada para darlle a este país o mellor goberno da súa historia, desde a humildade, pero tamén desde o orgullo, desde a confianza e desde a ambición de que somos un gran país que temos todo por gañar. Preséntome como a candidata de todos os galegos e de todas as galegas que queren cambio, votasen o que votasen noutras eleccións, sintan como se sintan a hora de ser galega, porque hai moitas maneiras diferentes de sentirse galega e todas son necesarias para construir a mellor Galiza, para construir un país mellor. Eu quero decirlle a todos os galegos e galegas que queren cambio que son a súa candidata. E tamén que estamos nun momento en que hai unha nova maioría que quere cambio, que ese cambio é posible e que ese cambio Hai que facelo o 18 de febreiro participando nas urnas.